Hai persoas que chegan á República Dominicana e nunca se adaptan. E o curioso é que moitas veces non ten nada que ver co diñeiro, nin tampouco ca súa idade, nin ca súa experiencia. Ao longo destes anos, coñecín persoas que parecían ter todo para construir unha moi boa vida. Tiñan tempo, recursos, contactos, experiencia, e aínda así nunca terminaron de encaixar. E tamén coñecín a persoas que chegaron con moitísimo menos e acabaron sentíndose na casa en moi pouco tempo. Por iso creo que a adaptación ten moito menos que ver co país do que a xente imagina. Porque hai quen chega comparando constantemente. Todo mide co que deixou atrás. Que sea a comida, que sea o tráfico, que sea a forma de traballar, que sea a puntualidade, que sea os servicios. E cando faz iso, é moi difícil desfrutar do lugar onde estás, porque sempre estás mirando do que falta, nunca do que tes diante. Tamén hai persoas que chegan pensando que non teñen nada que aprender, que xa o saben todo, que xa as cousas deberían de funcionar como no seu país. E esa mentalidade adoita xerar moita frustración, porque a República Dominicana ten a súa propia maneira de facer as cousas. E podes aceptala ou podes pasar anos loitando contra ela. Outra cousa que vin moitas veces, que hai persoas que chegan que nunca construen unha vida real. Viven aquí, pero mentalmente siguen estando noutro lugar, siguen esperando volver, seguen comparando, seguen sentindo que están de paso. E cando pasan os anos, esa sensación acaba pesando. Agora ben, tamén hai persoas que fan algo diferente. Chegan cunha mente aberta, observan, aprenden, cometen erros, preguntan e pouco a pouco van creando o seu propio espazo. Non intentan converter a República Dominicana no país do que viñeron. Intentan entender o país onde decidiron vivir. E iso cambia todo, porque adaptarse non significa renunciar a quen és. Significa aprender a vivir nun lugar novo. Esa é unha das grandes diferencias entre quen disfruta da experiencia de vivir no exterior e quen pasa anos sentíndose incómodo. Ao final, a adaptación non depende solamente do país. Depende da capacidade que temos para aceptar que o mundo non funciona igual en todas partes. E quizáis esa sexa unha das leccións máis valiosas que aprendín durante todos estes anos na República Dominicana.